Ola, moi boas, aquí estamos en Guntín, no cuarto All-Star Fútbol en Lugo, co noso primeiro protagonista da tarde, que non é outro que un mítico do fútbol mariñán, e provincial, como Óscar Raigosa, máis coñecido como Canario. Moi boas, Canario. Moi boas, que tal? Chegou o momento da retirada, hoxe facemos de homenaxe aquí no All-Star. Foi unha decisión meditada ou foi así de repente? Non, a ver, bueno, é unha situación complicada. Xa o ano pasado tiña decidido parar, pero, bueno, insistiu o meu entrenador este ano para poder seguir. Bueno, empecé xa con un dolor insoportable na cadera, entón, bueno, nunha caída nun entrenamento en setembro, pois descubrirme que tiña rota parte da cadera. Entón fixen un artroscopio, fixaron un artroscopio, tuve 4 meses de baixa, baixa laboral e 5 meses e medio prácticamente de baixa deportiva. Entón, bueno, eu pedinlle ao traumatólogo quedar para facer un último partido ou dous, e díxome que sí, pero engañoume un pouquiño ao principio, porque dixo, vas quedar para poder xogar un ano ou tal. A decisión, a ver, xa tiña tomado o ano pasado de parar este ano, que era o definitivo, porque eu xa via que os rapaces teñen outro ritmo e outro nivel, pero foi consensuada co traumatólogo que me dixo que o aconsellable era parar de competir. Bueno, é unha trayectoria amplia, unha trayectoria en moitos equipos da Mariña, en especial no Club Deportivo Foz. Con que momento te quedas da túa trayectoria? Quédome con moitos. Debutar con 16 anos no equipo da túa vila xa é especial de por sí. Desde os 16 anos, desde o ano 98, 99, pois poder xogar con xogadores como Ángel, como Castiñeira, como Iñaki, como Longarela, como xogadores deste, José Manuel, que foron iconos da Mariña no que se refire ao futbolístico, pois fíxome aprender moito, quedome con eso xa con ese debut. Teño que acordarme sí ou sí inevitablemente de Burunda como entrenador, o pai de Asier, que agora, claro, afamado Asier, pero Burunda é unha peza clave, igual que Tristán, igual que Cristóbal na base do Club Deportivo Foz daqueles anos, que nos inculcaron amor e respeto polo fútbol. Despois recordo con moito cariño o Viveiro, porque é a primeira gran oportunidade que tes, que baixa de terceira, ten un equipo con xogadores de terceira e faiche mellorar moito. O Xove, que tiñamos un equipo para competir e para ascender a terceira, quedáramos cuartos nun ano maravilloso. E despois, Ribadeo e Iberia, que foron parte da miña vida familiar e foron parte da miña vida futbolística que eu recordo con moito cariño. Pero, claro, estar na casa, non hai nada como estar na casa, que che reconocen na casa, no teu pueblo, na tua vila, que te vexan pola calle, que te saluden, que che pidan que xogues, que os nenos, polo meu traballo, que me queiran ou que me vexan na rúa e queiran falar comigo, para min eso é algo indispensable. En estes máis de 20 anos de carreira, como ves a evolución do fútbol, do noso fútbol, do fútbol aficionado na provincia de Lugo? Que diferencias máis alentables encontras? Eu creo que antes non tiñamos tanta batería de actividades, entón quedábanos a escoller fútbol ou baloncesto na zona onde vivíamos, e, tirábamos ou polo fútbol ou polo baloncesto, ou se cadra en Foz pola escola de música, pero agora hai tal variedade de ferramentas, de consolas, de televisión, de medios de comunicación, que os nenos cada día lles gusta menos, empezan máis novos, pero tamén comprométense moito menos. Non estamos acostumbrados, antigamente nós estábamos super comprometidos, entrenábamos 18, 19, agora entrenan moito menos. Eu noto que hoxe en día o fútbol é moito máis físico e moito menos técnico. Nós tiñamos a ventaxa de ser técnicamente e tácticamente mellores, porque traballaban os nosos entrenadores con eso, e ao mellor físicamente traballábamos menos, pero xa nos chegaba. Hoxe en día eso xa non nos chega, e claro, os nenos agora están menos preparados técnicamente, baixo o meu punto de vista, e físicamente son cabalos. Ti que polo teu traballo tes un día a día con nenos, claro que tenen moitas máis actividades, tenen moito máis en que escoller, pero que falabas ti do compromiso, o menos compromiso que
que teñen aos rapaces de hoy en día, realmente é o que dice, é que agora non hai compromiso. Realmente ves que é así ou non é tan así. Porque eu vexo que un rapaz como eres tú na época de juveniles, ou mellor do Clube Deportivo Foz, o teu soño, o teu compromiso era chegar ao primeiro equipo e tal. Agora vese que non hai esa, posiblemente esa chispa de dicir... Pero eu creo que é porque, a ver, hai uns valores que teñen que vir da casa. Eu é certo que me cabrei moitas veces con 18 anos cando quedaba no banquillo ou con 19 anos e xogaba 5 minutos, pero ao día seguinte o meu compromiso co equipo e a miña educación por meu pai e miña mãe decíame, tú estás apuntado, tú tens que cumplir, tú tens que asistir, non tens que poñer mala cara, que todos teñen o mesmo dereito a xogar que a ti. Entón, hoxe en día non se ve iso. Se o neno non xoga, non volven, ou dice que non lle apetece volver e xa está. Entón, eu creo que xa radica nun problema social. Eu entendo que estamos tamén, os formadores moitas veces están intentando solo ganar, solo queremos que ganen, solo queremos que o que non xoga moi ben xoga menos minutos. Eu creo que teñen que formarse todos e ten que haber como digamos unha balanza entre ganar e xogar todos e pasalo ben e divertirse e non ao mellor unha exixencia a tope de ganar e non tampouco unha laxitude de, bueno, pois non xoguei, non vou entrenar en toda a semana, non. Notase que hoxe en día, pois non, o meu non vai que ten un examen. Antes nunca pasaba iso, estudiabas e ibas a entrenar porque tú quedaste co teu equipo, co teu compromiso. Entonces, a ver, temos un pouco de todo, eu creo que é culpa da sociedade en general e, bueno, non sei se ten moito futuro. Ojalá que sí, o fútbol nas vilas así, porque cada vez eu sí que noto menos compromiso. E volvendo xa un poquinho á actualidade, como ves o teu Clube Deportivo Foz agora para esta vindeira temporada? Un equipo que sempre tirou moito da canteira, como ves tamén nese sentido? Bueno, pois este ano xa sufrimos que non houve categoría xuvenil. Os 2 ou 3 xuveniles que habían xogaban casi sempre cos grandes, habitualmente entraban con nós, cos afeccionados, non hai equipo juvenil. Entón, a directiva ten unha asamblea, me parece que hoxe, están intentando coller nova directiva porque aquí está cansada, pero, bueno, non é fácil porque, bueno, este ano contamos con 16 ou 17 xogadores e eu que me incorporei este último mes. Hai que darse conta que, por exemplo, fomos o último partido de Liga a Santa Valla e fomos 11 xogadores, incluíndome a min, sin haber xogado durante todo un ano. Entonces, ao non haber xuvenís, non podes tirar de canteira e eu creo que necesitamos un proxecto. A Santiago de Foz funciona moi ben, manda infantiles moi ben e a partir de infantiles parece que os nenos pois, se cansan de xogar ou que parece non estar ben atendidos ou parece hai moitas protestas con esas cousas que eu non estou de acordo nin con unha parte nin con outra, pero é complicado porque se non hai compromiso, se non hai ganas de xogar, se non hai... Pero, bueno, creo que un pueblo como Foz non vai quedar nunca sin primeiro equipo e creo que vai ter categorías inferiores. Bueno, o Canario chega hasta aquí, retírase hoxe no All-Star Fútbol en Lugo, no que vai ter un anaquiño de partido. Como vives logo este último día? Bueno, viví no outro día ben en Foz porque tiñan algo preparado e, bueno, unha camiseta especial que tumbaron 8 e puxaron 8 ao infinito, porque, bueno, levo tantos anos e desde, bueno, pois, mira, podo dicir que vin con a Asier no coche e entrou a Asier con 4 aniños no campo de fútbol e o primeiro entrenador que tuvo fun eu. Entonces, para min é un orgullo que a xente de Foz me queira. Claro, teño moita sorte porque o meu traballo é ser mestre nun colegio do meu pobo, entón os nenos teños do meu lado, moitas familias, moita xente que, bueno, creemos que somos xente educada e de ben, pero, bueno, faiseme raro porque é duro para min decir que toda unha vida dedicada desde os 12 anos que empecé a xogar a fútbol, que se ten que acabar aquí, pois o que me vai doer máis son as rutinas, o salir a entrenar e ir tomar algo cos compañeiros, os viaxes un domingo, pero, bueno, está ben que con 41 anos eu creo que é o momento de deixalo aquí. Pero seguirás ligado ao fútbol, non? Bueno, pois vou-vos dicir a verdade. Xa tuve 2 ofertas para entrenar, pero este ano, ademais, a primeira de todas que contestei, para entrenar un equipo aficionado, dei unha negativa rotunda,
porque eu creo que necesito desconectar. Despois de varias peculiaridades que tuve na miña vida, pois varias problemáticas, pois este ano coa operación xa foi moi complicado, bueno, costoume un montón, entón eu creo que necesito desintoxicar un pouquiño do que son infantiles, cadetes e xuvenís, incluso equipos aficionados. Non sei, non podo asegurar se sigo ou non na Escola de Fútbol Santiago de Foz, porque non sei se podo compatibilizalo co meu traballo, que ten actividades extraescolares, o Colexio do Pilar. Entonces, a día de hoxe, vou tomarme como un ano de repensar e de saúde mental, e si irei ver o Foz e irei ver fútbol por aí, pero non, en principio, este ano vou non tomar sabático, pero seguro que volverei. E rematamos xa con 4 preguntiñas que vamos facer a todos, preguntas cortas, que vamos facer a todos os entrevistados. Con que campo da provincia te quedas? Campo? O Martínez Otero Mola. Un adestrador? Eso é moi difícil. Xa che dixen os 3 primeiros, Burunda, Cristóbal e Tristán en categorías inferiores, porque me dixeron e fixeron amar o fútbol e aos compañeiros. Gallol por darme a oportunidade de xogar desde os 16 anos hasta os 41, aínda a exixencia de ser, creo que un dos máis berrazos por el, pero a enseñarme a xogar sin correr e a ser un pouco máis intelixente no campo de fútbol. Bueno, eses os principais. Un compañeiro? Iso é imposible. Teño a Javi de Fene, o porteiro que tuve no Viveiro, que se quedará de amigo de por vida, Tomi, o porteiro do Foz, que quedará de amigo de por vida, Pilli, e despois teño que decir 1000, porque os meus nenos da escola de fútbol, Asier, Dani Chao, Jacó, Samuel Bouso, Javi Chinchón, Iván Gallol, Dani Chinchón, Aitor, Hermida, o Dabadín, Erni, que teño tantos e tan bons compañeiros que non podo quedarme con ningún, contaríache mentira. Un bar para o terceiro tempo? Un bar para o terceiro tempo. Pois moi difícil. Nosotros, os de Foz, somos moito de Moalla Bar. De Javi Chinchón. Pois moitas gracias, Canario. Moitas gracias a vos pola invitación e que vai todo moi ben.